simple, pero tan complexa e tan necesaria de elaborar protocolos específicos de actuación e coordinación das administracións implicadas na atención á realidade das persoas ancias que viven no noso país e que en moitos casos morren soas logo de días, semanas ou meses en que ninguén se percate da súa circunstancia. Naquel debate, os argumentos do Partido Popular eran que xa se estaba a traballar, que xa se estaban a desenvolver protocolos, pero o único que atopamos de avance dende aquela foi o programa Acompaña, que é un programa de voluntariado da Cruz Vermella que, dende logo, non suple en absoluto as necesidades do impulso das políticas públicas nesta cuestión. Pouco se avanzou e foi en xuño de 2019 cando esta Cámara, a iniciativa do PSDG, aprobou por unanimidade a elaboración dun informe sobre a soidade non desexada no noso país, cun censo de persoas maiores que viven soas, elaborar unha estrategia para abordar de xeito integral este fenómeno. 2017, xuño de 2019, hai que agardar para aprobar que se elabore unha estrategia integral de atención. Nos, o que traemos hoxe aquí, sen desbotar que estas medidas se integren nesa estrategia global de atención, son cuestións que a Xunta pode activar, que debería ter activado de feito xa hai anos, para mellorar a situación das persoas ancias que viven soas, das máis vulnerables. Vivimos, ademais, un verán de casos alarmantes de persoas que morreron soas no seu domicilio, pasando tempo ata que se detectou a súa morte. Por iso considerábamos que era necesario expoñer unha serie de puntos urxentes que, independentemente de que aínda non se elabore esa estrategia galega de atención a esta problemática, serían e mellorarían a vida das persoas e previrían moitas mortes. Consideramos que son medidas que a Xunta pode impulsar, aínda que non teña en marcha esa estrategia, e son medidas integrais, porque efectivamente estamos ante un fenómeno complexo, debe ser abordado de xeito integral. As dimensións do fenómeno no noso país fano de especial atención por parte das administracións. Falamos que en 2018 vivían soas en Galicia 278.000 persoas, destas 128.800 maiores de 65 anos. É dicir, o 4,7% da poboación galega son persoas maiores de 65 anos que viven soas. Non quere dicir que todas elas teñan unha condición de soidade non desexada, pero estamos ante unha poboación objetivamente vulnerable. Segundo as proxeccións do INE e do IGE, en 2031, un de cada tres fogares galegos estará formado por unha soa persoa. Serán case 350.000 fogares unipersoais e, objetivamente, teremos máis poboación potencialmente vulnerable ante esa situación de soidade. E, ademais, pois hai que ter en conta que o 67% dos casos de persoas maiores de 65 anos soas son mulleres. Así pois, na nosa iniciativa formulamos, digamos, ese retrato robot, non da persoa que mora en solitario na nosa comunidade autónoma. Sería, se é menor de 65 anos, sería un home, maior de esa idade sería muller, fundamentalmente. Son persoas xeralmente non casadas, maioritariamente residen nunha cidade con vivenda en propiedade, é, pois, un fenómeno eminentemente urbano. É particularmente urbano o fenómeno destas persoas que morren en soidades en que as bote de menos ninguén durante días, semanas ou mesmo ten habido caso de meses. Aínda que é certo que este verán vimos como aumentaron os casos tamén en vilas e en entornos rurais. Estamos tamén tendo a situación dese rural despoboado con aldeas nas que só queda un ou unha veciña. E aí tamén, pois, hai unha vulnerabilidade. Pero o certo é que a maior parte destas persoas maiores de 65 anos soas viven en cidades, sobre todo nas de Pontevedra, Vigo, Ourense e A Coruña. En poucos anos imos ter acentuado este panorama, un rural despoboado e en cidades, pois, unha gran porcentaxe de persoas maiores que viven soas. A soidade non desexada, dende logo, é un elemento estrutural que vai máis alá das competencias que poida ter a comunidade autónoma. É un elemento estrutural do noso sistema socioeconómico que disgrega as comunidades ao que lle interesa o individualismo, que non a individualidade e o desenvolvemento da persoa. O individualismo e a disgregación das comunidades. Entre as causas máis inmediatas desta situación de soidade non desexada, pois temos que sinalar a falta de posibilidades de conciliación das persoas en idade laboral, que moitas veces non poden acudir ou estar coas súas persoas máis maiores,
A falta de actividades comunitarias para as persoas maiores, a falta de oportunidades laborais neses contornos rurais que dicíamos avellentados coa conseguinte migración de xente mozo, ao final tamén pois acaba migrando xente maior, e tamén pois cómpre introducir nesta análise, por suposto, a precariedade laboral, a precariedade material de moitas persoas maiores no noso país por causa das baixas pensións. Continuamos cos datos deste ano, pois co 85% da media da pensión, co 85% do nivel ao que está a media da pensión estatal. En este sentido, tamén as mulleres sofren unha maior vulnerabilidade con 4.000 euros menos de media de pensión de xubilación por ano. Pero imos distinguir dúas consecuencias da soedade non desexada entre as persoas maiores soas e entre as máis vulnerables. Por un lado, están as que poden chegar a esta situación extrema de ser a propia soidade causa dunha morte. Por que? Pois, por exemplo, pode producirse unha caída que non é detectada a tempo por ninguén. Unha persoa pode morrer por unha contusión, por un traumatismo que non tería que ter derivado nunha morte, por esa situación de soidade que non se detecta durante días a presenza dese problema. A soidade nestes casos é certo que tanto a desexada como a non desexada pode matar, non foron os casos máis dramáticos e mediáticos acaecidos nos últimos anos. E isto, pois xa profesionais sanitarios das ramas, sobre todo da xerontoloxía, analizan que a soidade das persoas maiores, lóxicamente, aumenta o risco de morte prematura. Pero tamén temos que falar de consecuencias que inciden moi negativamente na vida das persoas maiores soas. Aparecen ou agrávanse problemas psicoemocionais, hai un desleixo da hixiene en moitos casos, malnutrición. Por qué? Porque se van perdendo capacidades de cociñar, pola perda de apetito, a falta de sensación de sede nas persoas maiores, mesmo a dificultade de acudir regularmente a mercados, a cada vez menor capacidade de atender a horta ou os animais. Dicía unha traballadora social da Illa de Arousa que hai persoas maiores que viven soas e non comen máis que pan con leite. E a falta, tamén podemos engadir, a falta de seguimento correcto de tratamentos médicos que mesmo se poden chegar a abandonar. Así pois, cómpre ter en conta tamén estas consecuencias, digamos, estas pequenas, entre aspas, consecuencias que se van acumulando, empeoran a calidade de vida e aumentan tamén o risco de morte prematura. Entre as medidas urxentes que propoñemos, pois, para atallar todas estas cuestións, que consideramos, lóxicamente, que deben inserirse na Estrategia Galega de Atención a este fenómeno, de aí as nosas autoenmendas, non estamos contradicindo que xa ten aprobado esta Cámara, o contrario, consideramos que se está reforzando, pois pedimos que se vai elaborando un protocolo específico para coordinar as actuacións de todos os servizos públicos e institucións implicadas. Ás veces, esta situación de vulnerabilidade detectase na sanidade, outras nos servizos sociais comunitarios, cómpre pois ter un protocolo común e unha coordinación maior. Lóxicamente, para isto hai que implicar os concellos, pero hai que dotalos de medios para que poidan facer os concellos protocolos municipais sociosanitarios de atención a esta problemática. É obvio que necesitan apoio técnico, pero tamén é obvio que os servizos sociais comunitarios precisan máis medios, tanto de persoal como de fondos, para deixar de adicar tantos recursos a tarefas burocráticas e trámites administrativos e poder facer intervención social e poder atender a esta realidade. Isto implica tamén ter, por suposto, profesionais de educación social e de traballo social con boas condicións laborais en toda a rede comunitaria, porque hai moita desigualdade. Neste sentido, tamén, a petición que facemos a Xunta é aumentar os fondos do plan concertado, porque o servizo de atención a domicilio, o servizo de atención no fogar é esencial. Vai rematando, por favor. Necesítanse máis horas, non só para poder atender as necesidades básicas, senón tamén para que este servizo poida facer esa labor de fomento da autonomía persoal para o que tamén estaba concibido. Neste momento, pois hai, a data de xullo de 2019, 24.091 persoas atendidas por este servizo, pero é que as enquisas que se fixeron sobre a autopercepción da dependencia falaban dunha demanda de 53.000 persoas. Tamén en teleasistencia seguimos por debaixo da media estatal. En fin, tamén temos que falar desa reivindicación da hospitalización a domicilio, porque logo do anuncio que se fixo antes do verán non entendemos como con só 15 equipas máis se vai poder cubrir a inmensidade do territorio. E engadimos tamén unha cuestión esencial, que dotármonos de traballadores e traballadoras sociais na atención primaria para precisamente coordinarse cos servizos sociais comunitarios, e creemos que esta pode ser unha
coordinación que mellor atención da vulnerabilidade da xente maior. En fin, consideramos que con estas medidas